Ben, boa tardiña a todos. Hoxe, tedes ante vós o río Sarela. Un río bastante pouco caudaloso. Observades? Ben, noutra hora, tivo estado algunha zona pola que pasaba o río chea de porcallada e as augas moi porcas, pero aquí estámolas sendo limpas porque non hai rastros a serradoiros e tan limpas están que non se ven de cor verde nin de outra cor e que se ve o fondo bastante ben porque están bastante limpas as augas do río Sarela. Como é un río de moi pouco caudal, vense moi ben as augas. O que pasa é que por aí, por exemplo, hai demasiada vegetación, demasiada erva, por exemplo, plantas de anís e outro tipo de plantas que habería que segar un pouco a zona desa. Claro, non imos ter unha motosserra porque podría avariarse, porque non se ven mollar máquinas eléctricas, pero sí, pois ter algún... É dicir, antigas ferramentas como tesoiras de podar e gadañas, ou se non vir con algún tipo de vehículo que non se molle o vehículo, pero algún tipo de pá coa que arrincar parte das ervas por se acaso, para que non haxa demasiada vegetación na zona e para que as augas do río se vexe mellor. Oi. Aparte que, por exemplo, no río Sarela, antano, cando non había máquinas de lavar roupa, é onde viñan as señoras que eran lavandeiras en Santiago a lavar a roupa. Ben, este río, en certo sentido, temos que comentar unha cousa. Este río é afluente do río Sar, o que ao seu tempo é afluente do río Ulla. A xente galega xa sabedes que o río Ulla é menos importante que o Miño, pero é un dos máis importantes e caudalosos ríos de Galicia, que son o Miño, o Sil, o Tambre e o Ulla. O Tambre pasa por zonas cercanas a Santiago. De feito, entre os municipios da comarca de Santiago está o municipio do Val do Dubra, que ten ese nome porque é un val polo que pasa o río Dubra, afluente do Tambre. Tamén pasa o río Tambre por ese concello. E justamente nunha das localidades do concello do Val do Dubra, sito na provincia de Coruña, na cual é Santiago, obviamente, o de bandito concello, e a máis limítrofe co propio concello de Santiago de Compostela, pasa o río Tambre. Aparte de pasar o río Dubra, porque o río Tambre tamén pasa por ese municipio. Ao igual que pasa polos municipios da comarca de Barcal, a veciña de Santiago, onde están os concellos de Negreira e A Baña. Ben, e ali é onde o río Dubra desemboca no Tambre. Un dato de sumo interese. Ben, pero este río, por exemplo, o Sarela, é afluente do Sar. O cal é afluente do río Ulla. O Sar tamén pasa por Santiago, pasa pola barriada de Sar, polo barrio de Sar, e por Dangrois, e chega fora do casco urbano de Santiago, pero dentro do propio termo municipal de Santiago, a Vidán, onde tamén chegou Sarela, e aí é onde é a desembocadura do Sarela no Sar. A parte, como dicía unha das cancións populares, a propia Santiago, moi mollado tes que estar Santiago de Compostela, que por un lado ten o Sar, e por outro o Sarela. Pois justamente aquí estamos a ver as augas do río Sarela. Unha das maravillas naturais. E da vegetación. Por esta zona hai vegetación. Ademais, hai xardíns e hai zonas recreativas. Entón, por aí cerca, por aí atrás, é zonas de paseo. Entón, que pasa? Que isto é como unha maravilla natural, igual que a Alameda, que hai que respectar. Hai que respetar sempre. Igual conviría facer unha sega por aí e eliminar un pouco de vegetación
para que se vexa mellor o río, por se acaso, e para que non haxa problemas. Por exemplo, logo entre os municipios veciños de Santiago e cercanos ao Padrón está o propio Concello de Ames na propia comarca, tamén, claro, na provincia da Coruña, na propia comarca de Santiago, o Concello de Ames, polo que pasa ao río Sar, que chega a pasar por Brión e tamén polos concellos de Rois e Dodro, da comarca do Sar, a que tamén pertence o Concello de Padrón. E na propia vila de Padrón, é onde se atopa o río Sar co río Ulla e ven a desembocadura. O río Ulla, que debe ser o terceiro ou cuarto maior río de España, de Galicia, quer dizer, o primeiro é o Miño e o segundo é o seu afluente o Sil, que na desembocadura leva máis auga co propio Miño. E leva máis caudal de auga o Sil co Miño, ainda que é afluente o Sil do Miño. O que pasa é que hai quen considera que, en realidade, ao final, non é que o río Miño xa un río e o Sil xa outra, xa o Sil é frente do Miño, senón que hai o río Miño-Sil, que todo xunta é un río que son dous que se fusionan. O Miño é o Sil. Sendo o Sil o máis caudaloso dos dous, que logo non desemboca no Miño, senón que se fusiona con ele, cando chega ao seu encontro. É unha das teorías dos estudos científicos na xeografía hidrónima de Galicia, que podría ser un dato moi interesante. A parte, por exemplo, de que o río Sil nace pola provincia de León, en zonas limítrofes da provincia de León coas provincias de Lugo e Ourense, e logo entra en Galicia, facendo sempre fronteira entre as provincias de Lugo e Ourense, mentres que o río Miño nace case cerca da Mariña Luguesa, na propia provincia de Lugo, e pasa pola propia cidade de Lugo, por a propia capital da provincia homónima, e vai cara a provincia de Ourense, e cando entra nela, o Sil chega ao seu encontro, e é cando ven a desembocadura do Sil, segundo algunhas teorías, ou a fusión do Sil co Miño, converténdose así no río Miño-Sil. E a partir de aí, remata, o río xa deixa de facer fronteira entre as provincias de Lugo e Ourense e desaparece ese cauce. E desaparece das zonas fronteirizas entre ambas provincias, introducíndose por completo na provincia de Ourense, chegando á propia capital da provincia, pasando por ela, ata que chega á comarca do Carballiño, onde comeza a facer fronteira coa provincia de Pontevedra e chega a tocar a fronteira con Portugal. E logo abandona por completo a provincia de Ourense e penetra de Pontevedra, facendo fronteira entre Galicia e Portugal, ata que chega á Guarda e forma un estuario nun tramo no que é navegable, que serve fronteira internacional entre Portugal e España. E iso é a historia do río Miño, que nada ten que ver co Sarela. Pero aquí temos o Sarela. Pois ben, é o máximo que podo dicir. Pero, en fin, quitando estas cuestións sobre o río Sar, o Sarela e outros ríos de Galicia, o que importa é a riqueza natural que representan. E esperemos que sempre se respecten os ríos, como tamén o mar, as rías e todo. E se respecta a natureza, se faga o posible porque a natureza se respecte. Así de claro. Ben, a xente parece ver que pasan troitas pola auga. Pola no cuarto tamén hai. Sí, parece que se ven troitas nesa zona dali. Ben, pero en fin,
as troitas necesitan o seu hábitat natural, que é a auga doce dos ríos e dos lagos e das lagoas. Por iso nunca se debe desperdiciar esta auga. Como tamén a precisan a rasa e os sapos, que son anfibios, é dicir, os batracios, que son anfibios, e teñen necesidade de que os ríos estean en bo estado e non se contaminen. Igual que os peixes de auga doce, como as troitas ou incluso os escalos. Vamos a esta parte de aquí. Ben. Podemos observar a auga e observar toda a vegetación. Mirade como pasa a auga entre a vegetación. Vedes? No caudal do río. Porque, como ia dicindo eu, por aquí habería que segar un pouco a erva. En fin, esperemos que o Concello tamén teña en conta estes datos. E cando remate o estado de alarma, se faga porque isto mellore tamén. De todos os sitios, ver que non hai contaminación nas augas do río é cousa boa. E esperemos sempre se respecte. Somente os podo dicir que o río debe ser sempre respetado. Porque é parte da natureza, é parte do noso oxígeno, é do que nós precisamos para vivir respirando o propio oxígeno que a auga pode producir no aire, sobre todo cando a auga non se contamina. Ben, nada máis, nada menos. Esperemos que a xente coide máis a natureza e entre ela os ríos. Dito isto, velaquí o deixamos. Pero observade que fermosura. Por iso, sempre hai que respectar a natureza, ni máis ni menos. Ben, aburiño, aquí o deixamos.